A Casa da Xuventude de Chantada impartirá mañá unha actividade de corrección postural a cargo da fisioterapeuta Adriana Brito. O obxectivo deste centro é formar e informar os mozos, e neste caso a poboación en xeral, sobre o coidado físico. O obradoiro leva por título Escola de Espalda. Esta actividade vai dirixida a aplicar e ser conscientes dos beneficios que nos pode reportar unha boa educación postural dende a xuventude. Posturas de descanso da columna, exercicios de fortalecemento muscular e tamén algo de hixiene postural e anatomía da columna vertebral. Esta actividade será fundamentalmente práctica e impartirase mañá venres 7 de novembro ás 7 da tarde en unha segunda sesión o día 14 de novembro. Para asistir será necesario realizar unha inscrición previa e levar roupa cómoda e unha manta para facilitar os exercicios e tomar contacto coas nosas costas. Una L, perfecto.